As pinturas murais da Catedral de Santiago que sobreviviron ao paso dos séculos fálannos de devoción, pero tamén de xerarquización dos espazos sacros. Xa o Códice Calixtino fala do común que era revestir os interiores das construccións con pintura mural. Escavacións do século XX revelaron a base da torre defensiva mandada construir polo arcebispo Manrique, onde se conserva unha decoración en cuadrícula policromada, ademais da imaxe dun anxo músico actualmente no museo. Tamén na Capela do Salvador descubríronse en 2024 policromías que representan os símbolos da monarquía francesa, ligados a unha doazón de Carlos V de Francia. No século XVI, coa chegada do Renacemento, a catedral experimenta unha serie de cambios fundamentais que se van plasmar en varias pinturas murais. Por exemplo, a lamentación sobre Cristo morto na Capela do Sancti Spiritus ou o ciclo pictórico da Capela de San Pedro que se atribúe a Xordán González e que recolle escenas da vida do santo e mesmo se retratan personaxes da época, como o doante, Pedro Maldonado ou a raíña Isabel de Portugal. Desta época datan tamén as representacións da Asunción de María e a Ascensión de Cristo, nos lunetos da Capela de San Fernando, atribuídos a Pedro o Nobre. Por último, na Capela de Prima, hoxe parcialmente ocultos, consérvanse parte dun candelieri e outra pintura que o historiador García Iglesias identificou coa escena do lavatorio. Nos séculos XVII e XVIII, as pinturas murais reflicten o impacto do Concilio de Trento e o carácter didáctico das artes plásticas. Exemplo notable diso é a decoración da bóveda da Capela Maior e o cruceiro, onde Gabriel Fernández representou, en tons dourados, o triunfo do apóstolo Santiago mediante a proliferación de símbolos xacobeos. Destaca tamén o ciclo de frescos realizados por Manuel Arias Varela a finais do século XVIII e que se poden contemplar na Biblioteca Capitular.